a iniciativa que no seu momento tiveron os outros propietarios, porque esta foi unha empresa adquirida a uns propietarios anteriores, como utilizando un recurso local, como neste caso a madeira, teñense en conta que esta empresa adícase basicamente a compra-venda de madeira e a súa transformación, pero centrada basicamente, polo menos en estes momentos, basicamente en láminas para somieres. Tiña unha carteira de pedidos tremendamente grande, non só no propio Estado, sino inclusive no exterior, como Italia, Francia, Portugal, etc. E como, aproveitando un recurso local, neste caso a madeira de eucalipto, se é capaz de transformar, se se ten intención, en emprego, entre outras cousas, en emprego. Isto é moi importante porque no caso concreto dos concellos do interior permite, por un lado, fixar poboación e tamén lograr un equilibrio territorial. A vida conta que no concello de Mondariz en estes momentos só quedan dúas empresas de certa entidade, e non estamos falando de grandes empresas, que é o propio concello de Mondariz e Aguas de Mondariz, única e exclusivamente. Por eso, dai o interese que ten en traer tamén a situación desta empresa aquí para ver que actuacións vai ter o goberno galego. Pero tamén o que queríamos reflexar, como temos reflexado en outros exemplos de empresas, como se aproveita a crise precisamente para eliminar o emprego estável ou o emprego en condicións adecuadas. E despois é curioso, e aquí se demostraba, como o mito da reducción dos costes laborais non é tal a hora de enfrentar unha situación, entre aspas, problemática dunha empresa, porque estamos vendo como se reduce o número de empregados, como non se pagan salarios e, sin embargo, se aumentan os costes salariais. A única explicación que ten é que os directivos estaban incursos en nómina, estaban dentro da nómina, e, polo tanto, que se fai é un incremento na retribución dos directivos tremenda, tremenda. Polo tanto, lle solicitamos ao goberno galego, nomeadamente, sobre todo as consellerías tanto de Economía e Industria como de Traballo e Benestar, primeiro se teñen coñecemento desta situación, cal é a opinión que lles merece, cales son as actuacións levadas polo goberno galego e sobre todo que tipo de actuacións vai a realizar o goberno galego para manter o emprego, que pasos vai a dar. Moitas gracias, señor Vítez Alonso. Para a contestación por parte do Goberno da Xunta de Galicia, ten a palabra don Odilo. Moitas gracias, señor presidente, señorías. Ben, respecto á situación da empresa Taguibe, realmente, dende a Consellería de Traballo e Benestar, dende a Dirección Xeral de Relacións Laborais, pois estamos de acordo no plantexamento feito polo diputado do Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista Galego. A Consellería de Traballo e Benestar ven actuando a través da Inspección de Traballo dende case un ano referido ás irregularidades cometidas pola empresa Taguibe. En concreto, en abril do ano 2009, por parte da Inspección de Traballo e Seguridade Social, levántase un acta de infracción e, asimismo, se pide xustificación de que a empresa pague os salarios adevedados dos meses de febreiro e marzo do ano 2009, así como tamén establecer o compromiso do xerente precisamente pola situación que comentaba a súa señoría referido á posibilidade de transferencia da carga de traballo a outras empresas do grupo, o compromiso de non retirar maquinaria algunha da fábrica mediante un requerimento da Inspección de Traballo. Como ben comentaba vostede, el 25 de novembre a empresa entra en concurso de acreedores, aplica a lei concursal. Evidentemente, se a empresa houbera plantexado antes desa entrada en lei concursal un expediente de regulación de emprego, pois a Administración Laboral sería a que analizaría todas e cada unha das situacións en canto a súa viabilidade ou non e a xustificación para ese expediente de regulación de emprego, pero a empresa optou pola vía da Administración concursal. En este caso, e en calquera caso, sí que me gustaría destacar
que dentro do plantexamento que poida realizar o administrador concursal de perda de postos de traballo, o normal nestes casos é que solicite un informe á autoridade laboral para autorizar esas extincións de contratos, e será a autoridade laboral a que informe, non autorice, porque non é un expediente de regulación de emprego tramitado a través da autoridade laboral, non ten a competencia de autorizar, pero sí a posibilidade de informar e de informar en base aos datos as causas que a empresa poida establecer. En todo caso, aínda despois desa entrada en lei concursal, a Consellería de Traballo e Benestar, a través da Inspección de Traballo e Seguridade Social, seguiu realizando un seguimento das actuacións da empresa e de comprometer e de favorecer, digamos así, a situación dos traballadores e traballadoras da empresa para que non foran lesivas as decisións da propia empresa. En concreto, o 22 de decembro de 2009 enviouse un informe á Tesorería da Seguridade Social respecto á débeda da empresa e a derivación e a procedencia da derivación desa débeda ao administrador da empresa. Con data 12 de xaneiro deste ano, do 2010, elaborouse un informe en materia de prevención de riscos laborais, remitiuse un requerimento á empresa, e en data máis recente, con data 9 de febreiro, a Inspección de Traballo e Seguridade Social levanta un acta de infracción en relación coa falta de ocupación efectiva por parte da empresa aos traballadores dende o día 8 de xaneiro de 2010. Polo tanto, a Consellería de Traballo, a través da Inspección de Traballo e Seguridade Social, está facendo un seguimento detallado da actuación da empresa. Evidentemente, realizará os informes que correspondan ante o administrador concursal para trasladar todas as cuestións que se relativas a ese ámbito, ao ámbito laboral, teña coñecemento. Nada máis, moitas gracias. Moitas gracias, señor director xeral. Para turno de réplica ten a palabra o señor Viéitez Alonso. Queda algo claro a actuación que se desenvolve por parte da Consellería de Traballo. Por certo, chamar a atención que sí se levou mercadoría xa elaborada, en bruto e elaborada, da propia empresa, cando xa estaba intervida a propia empresa, e iso, sinceramente, por parte da Inspección de Traballo, según comentan os traballadores, non está reflexada en ningunha inspección, pero sí se pudo comprobar perfectamente mediante documentación que teñen os propios traballadores, e, polo tanto, tamén lle usimos a que isto se faga constancia mediante os mecanismos oportunos, porque, insisto, que, neste caso, a propiedade está obrigada a guardar as instalacións e o contido interior. É certo que de momento non levou máquinas, pero sí derivou produto xa elaborado e materia prima para a súa elaboración, en primeiro lugar. En segundo lugar, ben, usted coméntame as actuacións que teñen feito por parte da Consellería de Traballo mediante a Inspección de Traballo, pero a resposta realmente queda incompleta, habida conta que a nosa petición era tamén cal eran as actuacións que facía o Goberno galego, nomeadamente tamén a través da Consellería de Economía e Industria. Nos parece grave, primeiro, pola destrucción de emprego. Ben, ao mellor hai alguén que 30 empregos máis ou menos, pois na conta de resultados, en función de como está evoluindo o emprego desde que ustedes gobernan, pois pouco máis lles ten sin cuidado. Pero, sinceramente, primeiro, son homes e mulleres, a economía familiar depende deles, en ese sentido, é dicir, teñen nomes e apelidos, e, polo tanto, calquera persona que está no emprego é un drama, sinceramente, pero a maiores, teñense en conta de que estamos falando dun entorno, porque non é só o Concello de Mondariz, dun entorno donde a única oportunidade que había de emprego, insisto, era esta, aparte, no seu momento, o Concello de Mondariz, coa ocupación que ten, e Aguas de Mondariz, que tamén está nunha situación tremendamente delicada. É dicir, que non só vale... Señor director xeral,